a nosa compañeira Sada Garea e, bueno, pois imos a falar con o alcalde dun municipio querido, veciño, da nosa contorna, da nosa área de influencia. Non é a vez que nos visitan, en moito menos, pero sí temos que actualizar o seu traballo, a súa xestión para mellorar a calidade de vida dos veciños e veciñas de Brión, que acaban de pasar, o igual que o resto de concellos, pois polo entroido, e agora pois recuperando a normalidade despois dese período festivo. Pablo Lago, alcalde de Brión, moi bo día. Moi bo día. Como foi ese entroido? Bueno, tuvemos que aplazalo porque o tempo, pois, debido a este magnífico tempo que tivemos ata agora, que choveu durante 2 meses seguidos sin parar. Eu contei 3, pero... Bueno, sí, creo que eu contei os 2 deste ano, xa non fun o ano anterior, pero bueno, a verdad que sí que temos que aplazar e bueno, celebrouse este domingo, creo que bonito, como todos os anos. Pois participou moita xente de Brión e sobre todo moi bonito para nós porque participou moita rapazada, que é o que é bonito, que inculcares aos nenos pois ese día bonito do carnaval e que participen nestas comparsas e que disfruten, que ao final tamén é importante. Deixou moita desfeita, moito traballo, despois tanto temporal na rede viaria sobre todo. A ver, teño que decir que é certo, este temporal, tanto tempo de chuvia, xa todos os anos pois se fan fochancas co tempo de chuvia cando ven o inverno, este ano pois moito máis apreciada, xa que levamos moitísimo máis tempo. Teño que resaltar tamén que o ponte de Vidaluíso co temporal, un ponte que xa levaba 3 anos pois en mal estado, que estábamos buscando a maneira de arranxalo, porque Augas de Galicia nos decía que non podía haber atrancos no río, quería un proxecto novo, Patrimonio nos decía que había que restaurar. Ahora que tiñamos pois o compromiso da Diputación de Patrimonio pois para colaborar económicamente para facelo, pois veu o temporal e o levou. Agora volvemos a estar en contacto con Augas de Galicia e con Patrimonio para que nos dean xa dunha vez definitiva pois o que hai que facer, se novo ou restaurar o que hai, para pois polo menos darlle un servicio á veciñanza que claro, creo que xa levan esperando moito e teñen razón cando se queixan. Entendo que estará pois eso, delimitado. Agora está cerrado totalmente porque caeu o tramo medio do ponte, pois desapareceu. Supoño que cando baixe o nivel de auga estarán un padrón as pedras, teremos que ir recuperalas. Pero bueno, decir que eso, que teñan tranquilidade, que estamos traballando. De feito, o mércores teño unha reunión en Augas por o tema do ponte e a partir de aí pois irei avanzando cales son as directrices a seguir. Moi ben. Como comeza o ano? Como está arrancando este 2026 que apenas levamos, pois eso, 2 meses, en que está a traballar o alcalde, o grupo de goberno? A ver, o ano arranca, pois eso, como ben dixeches, con chuvias e problemas, pero tamén con cousas boas. A última vez que estuve aquí, pois nestes micros, dicen e pedín disculpas á veciñanza pola obra da AC543 que transcurre polo medio do noso concello, pois polo tempo... Problemas coa empresa, non? Sí, problemas ca empresa licitadora, unha deixadez total na obra, abandono, mala señalización, chapas por todos lados, era un despropósito. A verdad que me fixo sufrir moitísimo, entendo a veciñanza cando se presentaba as súas queixas, e teño que dicir que empezou o ano novo, cedeu ya a obra a outra empresa, e nada que decir, a vista está. Os veciños, pois moitos deles me chaman: que pasou, estes son outros ou que? Pois sí, notase ben na organización, na forma de traballar e no que levan executado nestes 2 meses, e ainda así chovendo, pois empezas a ver o resultado. Pois, o proxecto de humanización, é o termo correcto, sí. O proxecto de humanización, que leva consigo abastecemento e alcantarillado. É unha obra bastante complexa, iso dixen máis veces, porque hai que ir mantendo os suministros vellos e ao mesmo tempo xerando os suministros novos. Hai o paso dos coches, que hai unha carretera de moito tránsito, e despois pois van esas beiras rúas e esa pavimentación nova. Que horizonte ten para a conclusión? Hai algunha... Eu creo que, non sei, vamos a ser prudentes, en 6 meses debería estar rematada a obra. Vale, 6 meses. Levamos 2 deste ano. Mais menos, que estos son sempre cifras estimadas. Vendo como están levando a obra e o ritmo que van agora, pois eu creo que en breve se vai ver, xa están pavimentando as beiras rúas do lado dereito hacia Bertamiráns, e xa se empeza a ver, pois xa se empeza a ver que colle color, xa que levan color tamén as beiras rúas, pero empezas a ver que colle color. Que outras actuacións hai? Esta que é unha, supoño que celebrada
actuación despois da complexidade que tivo? E algunha outra que estexa encaminhada, encabezada? O último día dicen que fora algo que me preocupei moitísimo, que me preocupaba o tema da iluminación do Concello. A última vez que tuve aquí dicen que acababa de firmar co IDAI pois esa financiación de 2.700.000 euros, que eu creo que é histórica, pois unha obra para un concello pequeno como o noso, con presupuesto pois irrisorio, creo que é unha obra histórica. E a verdade que empeza a ver os seus frutos, xa van por varias parroquias que están acometendo as obras, co cal, bueno, pois é unha realidade. É o cambio total de luminarias. É o cambio total de luminarias, adaptándose á normativa europea. Son 3.145 puntos onde se van cambiar pois os cuadros de mando, as liñas onde fagan falta, e que vai producir un aforro enerxético pois en torno a 135.000 euros ao ano, que é co que se vai pagar esta financiación. Pero eu que quería ver todo o Concello de maneira toda xunta dunha vez, porque con pequenas actuacións non daríamos feito o Concello nos próximos 15 anos, co cal pois eso permite que todos os veciños pois dispoñan da mesma iluminación e ao mesmo tempo pois erradicar unha problemática dos cuadros que estaban en mal estado, non pasaban ocas e todo ese tipo de cuestións. Están aprobados os orzamentos en Brión? Non están aprobados os orzamentos en Brión. Como está o tema? Estamos traballando, están os técnicos traballando e esperemos leválos en breve ao pleno para que se sean aprobados. Uns plenos que, según nos vai chegando, moitos dos puntos saen por unanimidade, a favor... Bueno, eu creo que en política hai que ser responsables, vale? E hai unha parte da política en Brión que si é responsable e traballan en prol dos veciños. E eu penso que sempre todos os proxectos que se presentan pode haber discrepancias ou podemos uns pensar que isto debía ser antes e outro debía ser despois, pero ao fin e ao cabo todo o que se fai por a veciñanza é unha mellora para todos, co cal o que hai que ser en política, dixeno moitísimas veces, hai que ser responsable. E eu, bueno, pois hai unha parte da política en Brión que sí que é responsable, a vista está o que levamos quitado en todos estes anos. Bueno, con unanimidade nos últimos puntos e demais. Nesa colaboración de administracións, toca as portas, Diputación, Xunta, incluso fondos europeos, como está? Hai colaboración, hai proxectos de financiación externa? Digo aquí moitas veces, hai proxectos de financiación externa. Agradecer a Xunta de Galicia ese convenio que firmamos a primeiros deste ano para rehabilitar pois esa escola de música tan demandada no Concello de Brión, vale, polo que ten pois moita actividade, e a verdade é que tiñamos aquele edificio que nos últimos tempos, debido tamén ao tempo que de chuvia e o mal, nun estado lamentable, co cal agradecer á Xunta de Galicia ese convenio que se firmou a primeiros de ano e se vai a realizar ao largo deste ano para poñer pois esa escola de música como se merece. Tamén agradecer á Diputación, sobre todo a diputada de Obras, a Mónica, que sempre colle o teléfono, digo yo sempre, unha das virtudes que ten é que colle o teléfono sempre que lle chamos ou che devolva a chamada ao instante, non así tan agradecido que a Diputación nesas aceras de Mourentáns que prometeu o presidente da Diputación fai unha senda en Mourentáns, e que a verdad que pois eu xa non sei que diciría máis aos veciños, se lle piden disculpas moitas veces. Agora pois a primeiros deste ano estábamos reunidos os técnicos de Diputación xunto ca diputada e eu na alcaldía de Brión, e me acaban de presentar esta semana o borrador das aceras de Mourentáns, a ver se a hora desta vai. Ao mesmo tempo decir que nesa promesa tamén iba a ampliación da carretera de Gronzo tan solicitada, unha carretera tan transitada, un pobo que está crecendo, que está vindo novas familias, novas vivendas, e que se ve cortado en que transcurren moitos coches por elas, unhas curvas peligrosas e non ten unha beira rúa para que poidan transitar os viandantes, co cal é unha solicitud importante que fago dende aquí á Diputación, que espero que atenda, que é comunicar esas aceras de Liñares co noso centro de Gronzo. Supoño que isto xa está explicado, supoño que isto buscarse dar celeridade, financiamento, a marxe do POS e demais. Estas obras que estou falando, estas dúas últimas obras, tanto as aceras de Mourentáns como a ampliación de Gronzo e ese tramo que falta da ampliación de Nináns, son obras que transcurren polas carreteras de Diputación, vale? O cal é unha petición á Diputación a que poña en valor a seguridade dos nosos ciudadanos e que poidan vivir pois titularidade da Diputación. Titularidade da Diputación. Ao mesmo tempo agradecer tamén que xa o dicen o campo de fútbol, que foi tamén un compromiso meu para o equipo do Bastavales, que tan demandado era ese campo de fútbol, pois decir que en breve se vai sacar a licitación a obra. Agradecer á Diputación
que nos dera eses cartos para facelo, pero unha vez máis tirarlle das orellas porque levamos esperando por ela xa demasiado tempo. E a xente ao final pois non entende os plazos da administración. E eu tampouco os entendo moitas veces. Inda que estou dentro, pois tampouco non son consciente de que as cousas poden levar tanto tempo. Pero bueno, hai o compromiso, está para aprobar nos orzamentos de Diputación ahora en breve e se sacará a licitación o antes posible. Pero tirón de orellas. Bueno, sempre... Tirón de orellas... Eu, se me puxeron os veciños aquí algún día, sí. Non foi para ser simpático cas administración, senón foi para traer cousas para os veciños de Brión. E eu sempre o digo, cando as cousas veñen en tempo e forma, eu son unha persona pois moi educada e correcta, e cando non veñen, a miña obligación pois é tirar das orellas a quen pertenezca neste caso. O cal... Claro, que algún pode entender o que son a min tamén me tiran política é dicir, eu non entendo de cores, entendo de metro cuadrado de superficie arreglada por a Diputación e por a Xunta, e eso é o que me remito sempre. A min os veciños non veñen onde a min a preguntarme todos os días que color hai hoxe, veñen a preguntarme cando vai isto. Está respondendo máis con brío a Xunta que a Deputación a día de hoxe? Teño que decir que a Xunta non teño nada que decir. Todo aquilo que chegamos a un acordo, eu no que valoro a Xunta é na agilidade que ten agora de cando chegamos a un acordo. É dicir, moitas cousas, pois podo ter discrepancias, pero cando chegas a un acordo co conselleiro ou con alguén da Xunta ou co presidente, é dicir, aquel acordo fais en tempo e forma no que se promete. E a Diputación, pois neso, ten moito que mellorar. Isto pode alentar un pouco máis, ter unha triple lectura de moitos rumores, e algún pode collelo con alguna cousa política, de mensaxe. Álvaro, sabes cal é a miña maneira de pensar, dixencho moitas veces e sigo mantendo. Brión, por encima de todo, a min puxeron os veciños para loitar por Brión. Non entendo de colores, entendo de o que che dicen de obras ejecutadas e cousas traídas para Brión. Ao final, isto trátase, eu digo, as empresas fanos personas e os partidos políticos fanos personas. Cando as personas son serias e cumplen, as cousas salen adiante. E eu, moitas das cousas que lle reclamo ás administracións, pois son necesidades para o meu povo. E o meu povo reclama a min porque é o que o ve. Co cal, teño que poñer en valor, e digo sempre, que eu sempre vou poñer por encima todo aquilo que se cumpla, e cando non se cumple, o direi. Creo que é correcto. Non sei se te contestei a pregunta, o mellor querías ir máis alá. Pódense alimentar moitas películas, pódense alimentar que se eu son do PSOE, que se son do PP, que se vou co PP, que se vou co PSOE. Eu vou cos veciños de Brión e irei sempre. Podría ir con a camisa blanca, que é a que traio hoxe, e quedaría moi bonita. Podo ir con calquera. Eu vou cos veciños, e eu creo que a política municipal así se ten que entender. Estamos ao prol dos veciños e ao prol de que as administracións nos atendan, seamos do color que seamos. Bueno, respondeu. Nin sí, nin non, pero nin bueno, todo o contrario. Pero bueno, deixa a porta aberta a continuar, entendo, en política, Álvaro, pero cunha marxe bastante ampla de que entende a política municipal máis que persoas, máis que partidos, non? Eu a política municipal entendo todas as relacións que teñas cas demais administracións, ao final, pois, que se cumplan no teu povo, que é o que hai que facer. Eu puseme unha meta moi clara, vale? Que dentro de 6 meses farei unha entrevista donde sacarei ese proxecto que levei ás eleccións, todo aquilo que prometín, o que fun capaz de cumplir, o que non fun capaz de cumplir, e se os veciños valoran que merezco seguir aquí. E iso, é dicir, díxono moitas veces, eu non teño a necesidade de seguir sentado nunha silla. Seguirei sentado na silla se vexo que o meu compromiso que prometín para os veciños de Brión fun capaz de cumplilo nun 80 ou nun 90%. Se iso non se cumple, non fai falta que non me voten, que senón non me vou a presentar. E eu son moi sensato co que digo e teño moi claro. Teño que sentirme con forzas de que todo aquilo que prometín no tempo no que levo, aínda así con moitas trabas e moitas problemáticas, que ben sabemos que os plazos na administración pois son complicados, me faga sentirme a min e reconocer, sentirme ben que aquilo que dicen que o cumplín, que foi traballar por os intereses de Brión. E tamén teño que reconocer unha cousa moi importante, vale? Que para min é moi importante recoñecela, que hai que ser humildes e recoñecer non está todo ben, Non veño aquí a decir que todo o que estemos feito está ben. Nos cometemos errores todos os días e o que máis son eu. Temos cousas mal, pero si podemos poñer encima da mesa todo o labor que levamos feito neste tempo e as obras están á vista. Pero que hai máis que obras en Brión? Hai cultura, hai patrimonio, hai servicios sociais, hai moitísimas cousas e están aí encima da mesa para poder valoralas.
Pois en 6 meses igual é máis claro, pero de momento deixa unha porta aberta a presentarse ás eleccións, e tamén unha porta aberta, polo menos eso se deixa entrever o que di, a presentarse, non sabemos con que siglas. Volvo a repetir, o meu camiño daqui ao final deste mandato é comprometerme con aquilo que dicen que tiña que facer para Brión. E despois o tempo pois dará, o quitará, o poñerá, o sacará encima da mesa. Imos votar a andar, veña, falamos da andaina. Terras de Altamira, que unha das, en fin, as imaxes de, bueno, a participación, pero as imaxes que deixa esta proba, son espectaculares, é unha proba de moitísimo nivel, de moitísima participación e de récord. A ver, a verdade é que teño que decir que outro día a Federación Galega de Montañismo nos integrou un premio pois por poñer en valor as andainas en Galicia, e eu, bueno, pois gastei un chiste outro día que na edición anterior, según os escritos, chegamos aos 1009 personas. É a andaina máis numerosa de todo Galicia e transcurre pois por o noso territorio ben querido, chamado Brión, que aí hai que poñer en valor pois todas as rutas que se levan feito. Eu quero agradecer desde aquí a Asociación Esquío no Piñeiro e a todos os voluntarios e voluntarias que fan posible que esta andaina ano a ano siga crecendo, e invitar desde aquí, que decir, nesta próxima edición, a número 11, se vai facer a presentación o 23 de maio, invitar a todos a que acudan á presentación, verán pois unha presentación bonita e ben montada por esta asociación que acabo de decir, que cada día se esforzan e hai que poñer encima da mesa, e se non fora por este tipo de persoas que a implicación que teñen, que se dan un tempo no que coincide pois unhas persoas implicadas con ganas de facelo, que poñen en valor o nombre do noso concello, isto non sería posible. Co cal invito vos a que vayades á presentación e se abren as inscripcións a partir do 15 de marzo. E dúas semanas largas, vale. Abren as inscripcións e, como non, pois tamén vos invito a vos que esteades ali na salida para que vexades pois a verdade do que ali hai. É unha proba espectacular. E xa vai rematando, alcalde de Brión, Pablo Lago, falase moito. O outro día leía un titular de que a Xunta comeza de novo a valorar o das fusións dos concellos en casos moi concretos, pero aínda así hai distintas fórmulas de colaborar entre concellos e demais. Unha delas son as mancomunidades, que nuns casos parece ser que funcionan moi ben, pero noutros casos parece ser que teñen unha debilidade. Non sei se é o caso da mancomunidade integrada por varios concellos, entre elas Brión, que está a ser moi cuestionada por distintos aspectos. Saco este tema arriba da mesa, mancomunidade. Mancomunidade. Eu son, xa o dixen máis veces aquí nestes micros, son de mancomunar servicios. É moi importante mancomunar servicios porque non todos os concellos podemos ter todo tipo de servicios. E en concellos limítrofes con unha población de menos de 10.000 habitantes, pois igual o que hai que ser responsables é mancomunar os servicios. Dito isto, vamos á mancomunidade de Serra da Barbanza. Eu creo que esta mancomunidade pois leva 23 anos, vale? Sendo mancomunidade de prestación de servicios de recollida do lixo. Foi unha mancomunidade que xerou moitos problemas desde os seus inicios. Seguramente eu non estaba aquí, nin sei o porqué, nin o porqué non. Veño de escoitar durante este tempo pois moitas cousas. Son o presidente da mancomunidade desde fai casi 2 anos. Tuve que coller a peor época da mancomunidade, que foi acabar un contrato de 20 anos ca empresa licitadora de servicios, deudas millonarias ca empresa, e un sinfín de problemáticas. Chegamos á conclusión de que despois de moito traballo, de moito esforzarse e de poñer encima da mesa todos os concellos cal era a problemática, chegamos a un acordo donde na Xunta Xeral se aprobaron os novos orzamentos, que creo que son moi importantes, se aprobaron moitas das cousas, crear unha estrutura sólida da mancomunidade para que isto funcione e seguir mancomunados pois aqueles concellos que consideraron querer seguir mancomunados. Todo iso tamén posto en riba da mesa unha gran problemática, que a planta de lixo para que foi concebida en Serra do Barbanza por normativa europea, por informes do Ministerio e por informes da Xunta, non cumpre o que ali se facía a día de hoxe. Aprobado nunha Xunta Xeral e nunha Asamblea, decidimos ir a Sogama, porque eu planteelle moitas veces na Xunta Xeral que puxeran encima da mesa se había outra viabilidade que non fose Sogama,
e foi acordado en Xunta Xeral por todos, non por o presidente, digo aquí moi claramente, porque parece ser que despois de aprobar todo, despois de ir a Sogama, que é a única vía que nos quedaba, e leválo á Asamblea e aprobar por todos os grupos políticos e todos os membros da Asamblea, parece ser que ahora o presidente o que fixe foi lavarse as mans e levar a Sogama todo. Non, eu non fun o culpable de ir a Sogama, o culpable fomos todos porque era o camiño que nos quedaba. Co cal hai que agradecer que nos abriran as portas de Sogama, porque nós tiñamos que seguir recollendo lixo, e o que non podíamos permitir é que tuvéssemos sancións por aquilo que se estaba facendo ali. Dito isto, puxen encima da mesa que hai unha tramitación medioambiental nesa planta na que temos que sacarlle un rendimento e poñer en valor. Pero non se pode ao día seguinte de tomar acordos, salir nas notas de prensa, e eu non son de falar de siglas, sabes que non me gusta, pero neste caso teño que decirlo, o BNG, por un lado, di unha cousa e por outro lado vende outra. E o comité de empresa, eu dei a miña palabra de seguir loitando, e así o estou facendo, mantendo reunións ca Xunta e con outros entes para poñer en valor o que ali hai, pero o primeiro que temos que facer é que estamos nunha situación na que aqueles terreos que ali non son nosos, co cal quero decir, estamos traballando, sabemos que sí, que ali había un certo número de personas, non sei se moitas nin poucas, a min comprometíme e me doi pois que haxa despidos, pero hai situacións na vida na que a realidade é que eu non fun o que ditei unha normativa europea que proíbe o que se fai nesa mancomunidade, co cal que vamos a manter os postos de traballo, supoño que se manterán os postos de traballo máximos permitidos. Vamos a traballar, pero hai que deixar traballar. O que non se pode xogar ao gato e ao ratón, o que non se pode a día 30 do ano pasado firmar un convenio donde todos votamos que sí, donde non na asamblea non houve ningún voto en contra, e ao día seguinte estar dicindo que o modelo Sogama que non sei que o presidente non sei que máis, que se lava as mans, que os postos de traballo. Os postos de traballo teremos que traballar, pero todo o que se faga nesa mancomunidade revirte no pueblo. En como? Pois nesas cuotas que teñen que pagar. Podemos manter 160 personas, pero teñen que pagar os veciños. Co cal, a responsabilidade é nosa, pero non do presidente. O presidente o único que fai é levar e expoñer cosas na Xunta Xeral e na Asamblea, que é onde se aproba. Co cal, quero decir, se somos responsables, non fagamos unha política rastrera e non xoguemos ao gato e ao ratón, porque isto hai 2 meses estaba morto e a día 2 está vivo, non o que irá desmatar ahora, unha vez que o puxamos a vivir. Vamos, que hai presente e futuro nesa mancomunidade. Houbo saída de algún concello? Houbo saída dos concellos que non quixeron seguir, como, por exemplo, Cesures e Rois, pero é lícito... Cesures e Rois están fora. Sí, é lícito, cada un toma a decisión que quere no seu momento, pero que non se pode xogar ao gato e ao ratón. O que non se pode xogar a facernos trampas a nós mesmos, que dixo moitas veces. A mí meteronme multas coercitivas de 1.000 euros, a min personalmente, por unha sentencia do ano 2010. E non vin a ninguén empatizando comigo. A mellor si cadra hai que empatizar un pouquiño cos demais. Unha multa de 1.000 euros? Sí, 1.000 euros ao mes, hasta que se fixo o plan de pagos, o acordo de plan de pagos con FCC. Debemos de 23 millóns de euros. E eses 23 millóns de euros derivan pois do barco á deriva todo este tempo. E ora, temos que ser responsables. Unha cousa é firmar o plan de pagos e outra cousa é pagala. E eu tamén digo que a nós, como Administración Pública, Concello de Brión, o tema da mancomunidade nos lastrou moitísimo, porque o pos íntegro do ano pasado de 900.000 euros, que sería para inversión, para obras, metémolo en pagar o lixo, hasta que fomos quen de facer esta nova ordenanza e saber a situación real que hai co cal. E este ano vamos meter outra gran parte do pos, porque temos que pagar a deuda. Por qué? Porque firmamos o plan de pagos e se non o cumplimos, pois veñen mal dadas de volta. O cal hai que ser responsable de todo aquilo que se fai. E non hai xogar a demagoxia e hoxe digo blanco e mañán digo negro. E, é dicir, eu dixeno moi claro, eu non fixen máis que ninguén, eu que fixen foi o correcto, foi traballar para que isto, pois, da mellor maneira se intentase quitar adiante. Pero non se pode facer política co tema da mancomunidade todos os días. Non se pode votar que sí e ao día seguinte estar dicindo que o que estamos facendo está mal feito. Aquí é lícito, non vexo a ninguén dos que di eso que collese e marchase. Ninguén se lle obligou a estar aquí. E hai unha vía alternativa a Sogama. E dende aquí digo yo ao comité de empresa, reunime con eles máis de 30 veces. Reunime con todo o mundo e eu dou a cara, non me agacho e sigo dando a cara. Seguimos traballando por buscar unha viabilidade a facer cousas alternativas nesa planta porque ten unha tramitación. Pero temos un camiño largo. Estamos peleando con FCC para que eses terrenos tiñan que estar cedidos no primeiro ano de explotación e siguen sendo de FCC. Co cal, pasiño a pasiño, con responsabilidade. Pois tema controvertido, tema que está explicando aquí o actual presidente desta comunidade, entre outros moitos temas, que tamén ahondamos como alcalde de Brión, que
quedamos en tempo, graciñas por vir. Dentro de pouco nos veremos novamente para seguir actualizando a xestión e o traballo. Graciñas. Moitas gracias a vos. Pablo Lago, con nos, alcalde de Brión.